Con este xa son 5 os roubos cometidos no mercado municipal de Ribeira dende que abriu as súas portas hai tan só 2 anos. Desta volta os intrusos forzaron a porta de entrada dende o Malecón, causando importantes desperfectos. Entraron pola porta da avenida do Malecón, forzaron esa porta de cristal, rompérona e desde aí accederon á plaza. Tantos entraron como despois saíron pola mesma. Unha vez no interior levaron consigo varias caixas de marisco conxelado e algo de diñeiro en efectivo. Polo que contaron eles podes chegar a uns 400, 500 euros aproximadamente. Despois tamén hai que sumar todas as calderillas que vamos deixando pois dun día para outro que nos van quedando nas caixas e tamén nos levaron todas. As mostras tomadas pola Policía Científica e as grabacións das cámaras de seguridade permitiron deter os autores dos roubos. Sen embargo, a maior parte da mercadoría non puido ser recuperada, posto que xa se atopaba desconxelada. O que si veu a Policía Científica, estuvo vendo, quitando huellas, realmente deron con eles, a través das huellas que deixaron. Os praceiros agardan que desta volta o Concello tome medidas. A principal sería, segundo eles, a instalación de reixas nas súas portas de entrada. Sufrimos un quinto roubo. A verdade é que tamén onte á tarde estuvo o alcalde que estuvo falando con nós e nós lle dixemos que, que estamos un poquinho preocupados, bastante preocupados, e que exigimos e pedimoslle unhas rejas para maior protección, porque xa que as cristaleras, as portas de corredera que son de cristal, pois non ofrecen ningunha seguridade, simplemente digamos que son un cortaventos, pero xa nos dixeron os técnicos que, ou poñemos unhas rejas ou estamos un poquinho vendidos.